A Deputación de Lugo financiará a totalidade da renovación das pistas de tenis, pádel e fútbol sala do Chanto e a colocación dun videomarcador no campo de fútbol da Ribela, en Sarria. O presidente en funcións da Deputación, Efrén Castro, asinaba este venres senllos convenios co alcalde Claudio Garrido na Casa do Concello Sarriao. O investimento total ascende a case 300.000 euros, deles 243.500 destinaranse ás instalacións do Chanto. Instalacións moi importantes que levan moitas horas de uso e que, bueno, pues, polo paso do tempo e tamén tristemente a veces por o vandalismo, pois están deterioradas e facía falta facer un empuxe e falábamos de que había que facer un proxecto como este que fora global e darlle unha renovación máis que un parche, pero xa non o pedían e, bueno, pois con o noso apoio, pois o Concello de Sarria vai poder levar adiante esta obra. A finalidade é ofrecer á veciñanza espazos deportivos de calidade e funcionais adaptados ás súas necesidades. Agradecer a Lei de Deportes, a la Vicepresidencia da Diputación, agradecer esta inversión que hace con el pueblo de Sarria y con el Concello de Sarria, lo cual creo que será muy agradecido por todos los ciudadanos y fundamentalmente en este caso por el equipo de gobierno. As obras facilitarán a práctica deportiva durante todo o ano sen depender das condicións climáticas.